O anuncio da asinatura dun convenio entre o Concello de Lousame e a compañía Green Capital Energy suscitou as críticas da oposición por non ter sido informados dunha operación con tan importante repercusión para o municipio. Enterámonos o fin de semana que o Concello de Lousame firmou un convenio ca empresa Green Energy Capital para facer unha nova subestación eléctrica no noso concello. Parecenos absolutamente abrupto que se convoque plenos extraordinarios no mes de agosto e durante todo o ano para cousas banais como poden ser os festivos locais cando xa acordáramos nunha comisión informativa de que fora por decreto da alcaldía e se convocou un pleno no mes de agosto e non se nos convoque a unha xunta de portavoces nin a unha xunta nin a unha reunión ca alcaldía ca tenencia da alcaldía sobre unha cousa tan importante que afecta ao noso concello, que é unha subestación nova eléctrica. Ademais de solicitar unha copia do convenio, dende o BNG demandan información sobre as zonas de afectación dos parques eólicos e da futura subestación. Vamos a pedirlle á alcaldía que queremos unha copia dese convenio e máis que nos explique cal son as zonas da parroquia de San Xusto que son afectadas, porque sabemos que Fonte Fría vai ser unha delas, pero vanse colocar 9 parques eólicos en os alrededores do territorio lousamiá e todos van a acabar nesta subestación. Co cal, queremos que nos expliquen cales van a ser os trazados que se van a ver afectados, as expropiacións dos veciños que se van a ver afectadas, e queremos saber tamén cal é o beneficio real que vai a optar ao noso concello con esta colocación desta subestación eléctrica. Ante o xeito de proceder do goberno lousamián, os nacionalistas contrapoñen o modelo desenvolvido en Mazaricos, no que o Concello informou a todas as entidades veciñais e comunidades de montes que conseguiron entre todos unha maior dotación no Fondo de Compensación Ambiental.